Hola, que tal? Son Antía, a Palpadora. Vimos de Chantada, veño acompañada co músico Andrés Piñeira. Hola, André, que tal? Moi ben. Estamos encantadas de estar aquí con vos, presentándovos o meu libro, escrito por Antía Vázquez Figueiras, e as ilustracións son coa grandísima Patricia de Pedro. E nada, esperamos que vos guste e que coñezades máis a esta gran personaxe do noso rural. Sabedes quen son? Hai xente que me coñece e outra que non. Nacín no Caurel, rodeada de cores a granel, acobillada nunha familia moi singular, coñecida máis alá do noso lar. Son rubia, como os meus devanceiros. Levo unha pucha típica do noso rural que tamén é coloreada. E xa vedes que me fai moito máis xovial con ela ladeada. Calzo uns zocos, ben duros, rechamantes de madeira, e unhas lentes moi grandes para ver os segredos desta leira. Acompáñome dun caxato para non esvarar e dun mantón para me abrigar. Gústame escoitar as conversas á hora de almorzar, viaxar cara a ningures sen pensar, apampar co coser da miña avoa e pillarlle sen que se decate unha saborosa filloa. A miña cadela Rula é a mellor compañeira de vida. Fixemos xuntas algunhas falcatruadas, mais non vos foron grandes treboadas. Acudimos as dúas a unha morea de recados, que somos moi agudas e rápidas nos mandados. De cando en vez andamos de roteiros, na procura de aventuras, emocionadas coas novas pegadas do chan e cos casetos abandonados para o verán. Vivimos no monte, nun tesouro sensorial, que remuda cada día dun xeito maxistral. Espreguizámonos e á vez relaxámonos ulindo xestas cheirosas e albiscando pegas fachendosas. En cada xornada, a tonalidade das cores, dos sons e do recendo son de tanta intensidade que nos abalan cada extremidade. Ás veces, toca escoller o camiño, pero mirade, o mellor é deixarse levar como un paxariño voando polo monte máis aló do infinito do horizonte. Mais non estou contando nada novo, non si? Temos a sorte de apreciar as paraxes da nosa terra como quen avista sempre a mesma estrela. Ben seguro que vós sabedes de moitos recunchos da nosa natureza e como nos andan coa súa beleza. Escoitade, o oficio da palpadora venme de familia. Dende tempos inmemoriais somos expertos en a barrigas a palpar. Teño sona noutros lugares, con distinto alcume, mais en realidade son a mesma que de costume. Chámanme pandigueira pola terras de Trives ou a palpabarrigas nos Ancares. Nas nevaradas pensan en min e dedícanme cantares. Ventre, barriga, bandullo, folecho, boche, ventrullo. Vén sendo o mesmo para garimar e así sans e fortes habedes medrar. Mais algo tedes que poñer da vosa parte durante todo o ano, con arte, comer froito nutritivo e saboroso, conseguindo un organismo positivo e xeitoso. E así é a nosa tradición. Baixo na noite de Nadal, co meu coñecido recital, ou en fin de ano como moi afastado. Nesta noite máxica de emoción, cunha cuidadosa inspección, apalpo a barrigas cun aloumiño, deixando no cuarto algún agasalliño. Non faltarán agarimos, desexos de protección e fartura, que son a miña verdadeira sinatura. E xunto cunha presa de castañas, recollidas na montaña, encharán os bandullos baleiros, ou premiarán os lexeiros e coidados que tamén merecen estar valorados. A miña ilustre familia é moi numerosa. Teño curmás ata nalgunha aldea tenebrosa. O meu pai é o célebre apalpador, malia que a miña nai é a mellor nesta labor. Conta contos amorosa e apalpandullos con ternura, é vos toda unha artista con moi boa feitura. Como xa me andan velliños, o meu relevo amósase paseniño. Tócalle repousar no fogar e o quentiño do lume para o lar. E aquí ando eu, a visitar a cativada, sen perder ningún intre coa almofada. De aquí para aquí, preto e lonxe, percorrendo a terra como no día de hoxe. E esta é a miña historia, a que vos estou a contar, a que fala do meu camiñar. Nos meus comezos non sabía se ía estar á altura, mais xa teño moita experiencia nesta aventura. E vedes que son unha recoñecida palpadora, para a ledicia da miña familia distinguida traballadora. Vémonos prontiño no Nadal, ou quizás nalgún recanto da natureza, como nos montes do Courel, do Xistral, do Xurés, do Testeiro, do Sueiro, do Faro, do Eixo e do Galiñeiro. Ou quen sabe, nos bosques da Loba, da Queixa, da Faladoira, da Cova da Serpe, dos Ancares, de San Mamede ou da Gañidoira. Ben seguro que máis veces nos atoparemos. Mentres, cuidádevos moito, que a vida apenas recúa e cando queredes sabedes brillar como a lúa. Facédevos grandes, ride moito coas amizades, expresádevos sen medo e fuxide das tempestades. Gozando sempre dos grandes momentos, botádevos a voar libres como un papaventos.